antes de nada agradecer o apoio dos dous grupos e, bueno, isto o que significa é que efectivamente recoñecemos, porque o BNG quere deixalo claro, non sei se quedou suficientemente claro na primeira intervención, recoñecemos efectivamente que a Anguía é un recurso que non está no mellor dos seus momentos. Entre outras cousas, decía o representante do PP, algúns dos factores, algunha das causas polas que ao longo do tempo foi diminuindo o recurso, e esqueceuse de citar que en Galiza, pero evidentemente en outros moitos sitios, os encoros, a construción de encoros, impediron ao longo do tempo, progresivamente, que a Anguía puidese volver a desovar ao mar. Están aí centos, eu non sei cantos, pero moitos estudios sobre o tema e que efectivamente demostran que todos os obstáculos, todos os impedimentos que o home foi poñendo tamén nos ríos, variaron a maneira a forma de vida e, dende logo, impediron que os desoves medrasen. Entón, todo isto tamén hai que recalcalo. Entón, o que quería dicir é que, evidentemente, recoñecemos, e nós facemos fincapé nisto, é que é unha especie que está, insisto, en unha fase delicada e que evidentemente hai que protexela. Agora ben, se a Xunta de Galiza di que ten informes donde o recurso xa o decía cando se tomou a decisión do 23 de aumentar a veda de 3 a 6 meses, que o recurso aquí se mantén en equilibrio, pois nós entendemos que se pode facer un esforzo precisamente para que se siga mantendo un equilibrio e, polo tanto, poidan vivir 50, 100, non o sei exactamente, embarcacións das que viven no país, que xa viviron moitas máis, pero evidentemente, como todo agora reduciuse, pois poidan seguir vivindo desto, porque efectivamente, como se decía, claro, comparado con outras frotas, é unha frota, enténdanme, entre comillas, pequena, pero evidentemente para esa frota, pois este recurso significa prácticamente todo. Entón, máis nada, agradecer que apoyen a iniciativa e, en todo caso, que a Xunta de Galiza se dispón de sus informes, evidentemente que non os faga chegar, pero sobre todo que os faga chegar a donde os ten que facer chegar e que os faga valer. Porque se hai datos que demostran que aquí levamos en equilibrio unha serie de anos, un tempo determinado, pois nada indica, porque os plans de xestión continúan, as normas continúan, nada indica que eso rache ese equilibrio que ven mantendo. Mais nada.